A sede da Confraría Noiesa acolleu a xuntanza da Directora Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Ángeles Suárez, cos patróns maiores de Noia, Portosín, Porto do Son e Muros. A finalidade da mesma non era outra que analizar a situación derivada dos recentes episodios meteorolóxicos adversos e a súa posible afección aos bancos marisqueiros da ría de Muros Noia. Durante o encontro, a Directora Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro reiterou o compromiso do Goberno galego de manter un contacto directo e permanente cos profesionais do mar, co obxectivo de coñecer de primeira man a evolución dos recursos e valorar as actuacións necesarias para favorecer a súa recuperación e sostenibilidade. Así, Ángeles Suárez aludiu á aposta que fai a Consellería para manter un control exhaustivo da evolución dos bancos a través dos sistemas de monitorización ambiental, que permiten medir parámetros como a salinidade, a temperatura ou o pH, así como outros factores determinantes para a supervivencia do marisco. Pois debido aos temporais que levan aceitando a nosa comunidade nas últimas semanas, vimos in situ da man das cofradías que están afectadas neste plan conxunto a abordar a situación, a ver os seguimentos que se están a realizar desde a Consellería, seguimentos que se están a realizar de parámetros como temperatura, como salinidade, pois que poiden influir en maior ou menor medida na mortalidade dos bivalvos e ver un pouquiño coas confrarías afectadas a situación tal e como está a día de hoxe, tendo en conta que se están a realizar en coordinación coas asistencias técnicas das confrarías por parte dos técnicos e dos biólogos da Consellería do Mar, as correspondentes inspeccións e que, logo se realizarán as mostraxes para ter os resultados e ver a afectación que se está a producir nos bancos marisqueiros para poder adoitar pois as medidas de xestión correctas e adecuadas pois á vista da situación que estamos vivindo, que estamos tendo. Un dos puntos que tamén centrou a xuntanza foi a demanda dos pósitos de que se estableza dunha vez un protocolo de baleirado do encoro do Tambre, que segundo eles é unha das causas máis probables da mortaldade do marisco, debido ás baixadas dos índices de salinidade das augas.